outside is frightful, but the fire is so delightful. Since we've no place to go, let it snow, let it snow. Seguimos en Compana, los nenos y nenas infantiles primero ciclo de primaria. Juntos van a interpretar unha panxoliña en inglés. Que se note que somos plurilingües. Disfrutade con Hello 20. Sí, pero agora cambian a música pola danza.
e van a ofrecer unha coreografía sobre o tema La Gozadera. Unha canción do grupo Gente de Zona. Un aplauso máis para os nenos e nenas de infantil.